Preto de 40 establecementos participarán na campaña especial de San Valentín que desenvolverá a Asociación de Empresarios de Ribeira ao longo de toda a semana que ven. Os clientes optarán a 600 euros en premios, repartidos en 3 vales de compra de 100 euros e outros 6 de 50. A principal novidade deste ano é que a participación se realizará a través de internet. Os clientes subirán unha imaxe do ticket de compra a través dun apartado na web da asociación, no que entrarán directamente no sorteo. Este ano tamén nesta campaña vamos a incorporar unha aplicación nova na página web da asociación, na cal, digamos, o sorteo consiste en que en cada establecimiento participante faga unha foto do ticket e o suba á web. Despois do día 14, entre o martes, procederase ao sorteo telemáticamente. Esta é unha iniciativa nova que foi con colaboración con subvención da Xunta de Galicia e da Diputación, na cal estamos moi satisfeitos con esta aplicación e queremos que tanto o comercio como a hostelería e a ciudadanía disfruten e lle sea máis fácil participar nas campañas. A campaña conta unha vez máis coa colaboración do Concello de Ribeira, que segue a apostar pola dinamización do comercio local nestes tempos difíciles. Nesta liña, o Concelleiro de Comercio anunciou a autorización do proxecto Ribeira, un mar de comercios, a través dun convenio coa Cámara de Comercio. Achegará preto de 70.000 euros dos fondos FEDER para a rehabilitación das zonas urbanas onde se concentre maior actividade comercial. Todas as axudas que veñan a este sector, que é un sector moi perxudicado por esta pandemia, son benvidas e son necesarias. Nos consideramos que é un sector que está pagando as consecuencias desta crisis e todas as axudas que fagamos son poucas. Desde o Concello tamén estamos animando a todas as institucións a que participen nas axudas a estes colectivos. Tamén quería informar que nós pedimos un proxecto que agora foi autorizado, que é un proxecto que se chama Ribeira, un mar de comercios. Tuvemos unha axuda de uns 70.000 euros e é un convenio que se fai a través da Cámara de Comercio con fondos europeos e son axudas encaminadas a modernizar e rehabilitar comercialmente entornos, digamos que urbanos con elevada concentración de actividades comerciales.